Pois teño o honor de presentar e quero agradecer de corazón a Desiré Domínguez Pallas, que agradecemos de corazón que nos anuncie con este pregón a Semana Santa de Carballo. Tuvemos a súa foto e a súa historia fai unhas semanas aí na Rúa Coruña, entre esas 21 mulleres investigadoras en fin, de Carballo. Pero hoxe quero traer, ela sabe moito de historia, de arte, publicou este Patrimonio Relixioso de Carballo, pero hoxe quero presentar e agradecer porque, ademais de saber moito, de ser a directora do Archivo Histórico da Universidade de Santiago, donde ali corre moitos estantes, hoxe quero presentar porque une o seu saber, o coñecemento do arte e da historia, ca súa tradición e a súa devoción. Por eso a min, sobre todo, me admira e agradezco que todos os domingos que está acompaña a súa avoa e leva o seu fillo Daniel a participar na celebración dos Santos Misterios. Vamos a escoitar, graciñas, Desiré, que o Señor te bendiga e que Daniel siga medrando, coñecendo a historia e o arte e transmitíndolle e que sigas enseñándonos a cuidar dos maiores, porque son moi importantes os libros e os archivos, pero máis importante é o corazón da xente. Gracias, que o Señor te bendiga. Escoitamos-te. Grazas, don José, polas súas palabras. Boa tarde, carballeses e carballesas e familia. As miñas primeiras palabras como pregoeira da Semana Santa de Carballo do ano 2025 deben ser de gratitude polo recoñecemento que este convite supón, pero tamén pola confianza depositada na miña persoa. Debo confesar, e estou no lugar adecuado para facelo, que aceptei a encomenda de don José con responsabilidade, pero sendo consciente desde un primeiro momento, polo seu carácter insólito, tan afastado do meu quefacer profesional, que ia ser difícil encontrar as palabras e o argumento co que construir un pregón, nada menos que o de Semana Santa, na que se conmemora a paixón, morte e resurrección de Cristo, pero tamén o 50 aniversario da inauguración desta igrexa que hoxe nos acolle, e o ano xubilar mariano na parroquia de Carballo. Toda unha responsabilidade, como dicía. Finalmente, despois de moito reflexionar, decateime de que existía un fío conductor que unía aspectos vitais meus como son a formación, a profesión e a familia coa religión ou as crenzas cristiás. Deste modo, comenzando polo primeiro deses ítems, a formación, debo dicir que para os estudos da historia da arte nos que se desenvolve e consolida unha sensibilidade estética e se fortalece o aprecio polo patrimonio cultural, resulta imprescindible coñecer os pasaxes da Biblia, as vidas dos santos e mártires e os preceptos da doutrina católica. Sen a base deses coñecementos relixiosos, resulta máis complexo estudar e comprender a arte paleocristiá, a súa gran carga simbólica, dado que se desenvolveu na época de persecución e represión dos cristiáns ata a caída do Imperio Romano do Occidente, ou a forte impronta moralizante e aleccionadora presente nas pinturas murais ou nos canzorros, capiteis e portadas das igrexas románicas, así como explicar o simbolismo existente na luz que irradian as vidreiras das catedrais góticas, consideradas un reflexo da esperanza na salvación e de achegamento a Deus. Tamén resultan imprescindibles eses coñecementos para identificar a iconografía presente en infinidade de representacións pictóricas e escultóricas relativas ás vidas dos santos, profetas, mártires, apóstolos e evanxelistas e a do propio Xesús e a Virxe María nos séculos posteriores, durante o Renacemento, o Barroco e a Idade Contemporánea. Artistas tan coñecidos por todos como Leonardo da Vinci e Miguel Ángel empregaron as súas creacións para transmitir mensaxes e ensinanzas nun contexto profundamente marcado pola fe. A arte convertíase así nunha ponte entre a religión e a vida cotiá,
nunha forma de expresión da fe e da aprendizaxe dos principios da Igrexa Católica. O laicismo imperante na sociedade actual, unido ao empeoramento do nivel académico do sistema educativo, fai que o alumnado chegue, neste caso concreto, ás aulas das facultades de Historia con importantes eivas e lagoas que están a provocar serios trastornos á docencia universitaria, tal e como me consta por conversas mantidas con antigos profesores meus sobre as súas experiencias coas últimas promocións de estudantes. No meu caso, si cheguei á facultade con esa base e mesmo a miña tese de licenciatura, que logo se publicou nun libro, como xa mencionou don José, versou sobre o patrimonio relixioso de Carballo en todas as súas manifestacións. Precisamente, no capítulo dedicado á arquitectura, a documentación que consultei poñía de manifesto os graves problemas construtivos que tiveron as sucesivas igrexas parroquiais que se edificaron neste mesmo solar ao longo do século XIX e primeiras décadas do XX. Tanto a neoclásica deseñada polo arquitecto provincial Faustino Domínguez como a de estilo neomedieval que se construiu poucas décadas despois en base aos planos de Álvarez Reyero. Non podo máis que lamentar que tanto un proxecto como outro acabasen en ruínas e desaparecesen, pero tamén teño que recoñecer que a que hoxe nos acolle e que está a celebrar os seus 50 anos desde a súa fundación está erixida sobre cimentos moi sólidos, non só desde o punto de vista constructivo, senón tamén pastoral, grazas á labor de toda unha vida de don José, que liderou un proxecto ambicioso que incluía desenvolver un importantísimo servizo social e de acollida, unha misión sacerdotal que contribuiu a engrandecer as devocións carballesas e a cohesionarnos como comunidade parroquial. Grazas, por tanto, por esa férrea e xenerosa vocación. E deixando a un lado con este recoñecemento e agradecemento este apartado, gustaríame abordar a continuación o relativo á profesión. Como saben os que me coñecen, a miña vida laboral transcorre en Santiago e desde fai uns cantos anos vinculada á Universidade de Santiago. Nos seus inicios, fai máis de 500 anos, esta institución académica estivo estreitamente vencellada á Catedral de Santiago, non só porque o seu fundador foi o arcebispo Alonso III de Fonseca, cuxo testamento otorgado en Alcalá de Henares en 1534 custodiamos, como non podía ser de outro modo, no Arquivo Histórico Universitario, senón tamén porque o deán da Catedral, durante moito tempo, foi o seu reitor, e porque os graos universitarios, o que hoxe entendemos como licenciaturas, se impoñían solemnemente desde o século XVI ata o ano 1734, na capela fundada polo arcebispo don Lope de Mendoza, dedicada a Nosa Señora do Perdón, recoñecida como a construción gótica máis importante da Catedral de Santiago, hoxe desaparecida. E por poñer outro exemplo, desde que o cardenal Cisneros fundou a Universidade de Alcalá en 1499, en Santiago tamén se copiou o costume de iniciar o curso académico o día de San Lucas, o 18 de outubro, hoxe en día determinado por outro tipo de circunstancias. Con estes poucos apuntamentos históricos, a miña intención é poñer de manifesto a importante labor de mecenado que desenvolveron moitos persoeiros ilustres, xunto a outros menos coñecidos, vinculados dun xeito ou doutro coa Igrexa. Ao longo dos séculos sucedéronse a fundación de capelas, mosteiros, obras pías, universidades e escolas, hospitais e demais entidades asistenciais, pero tamén financiaron obras de arte, de pintura, escultura ou ourivería, que conforman hoxe en día un impresionante acervo cultural e patrimonial. Pero como a intención é mostrar a miña vinculación co meu desempeño profesional, debo dicir a modo de curiosidade para quen non o sepa, que o Arquivo Histórico da Universidade de Santiago custodia parte da documentación pertencente aos mosteiros, conventos e confrarías da cidade de Santiago, mesmo da Catedral e da Mitra Arcebispal, desde o século IX ao XIX, entre os que se atopan pergameos, libros e documentos do Mosteiro de San Martiño Pinario, San Paio de Antaltares ou San Xulián de Moraime, entre outros moitos. Por iso, somos un arquivo singular dentro dos arquivos universitarios de España e o segundo en volume de documentación, despois do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, en ser unha institución pública que custodia documentación eclesiástica. Finalmente, só me resta facer unha reflexión final a propósito do meu vínculo persoal. Hoxe, véspera de Domingo de Ramos,
Estamos todos congregados celebrando o inicio da Semana Santa. Obviamente, non é o meu cometido como pregoeira falar sobre o misterio pascual, pero sí do que simboliza e representa para min, o cal podo resumir en 2 palabras: familia e tradición. Os meus recordos de nena están vinculados a confeccionar o ramo coas polas de loureira ou oliveira que recollera previamente o meu avó Alfredo. Un ramo que foi medrando en tamaño a medida que meus irmáns tamén o facían. Perdón. E se foron ocupando da encomenda. Ao igual que agora o fai o meu fillo Daniel, que herdou dos seus tíos o gusto por facer ramos, digamos que contundentes. Tamén recordo a igrexa de Sísamo ateigada ese domingo de celebración, onde existía certa competición entre a rapazada para ver quen traía o ramo máis vistoso. Mesmo algún aparecía aderezado con caramelos pendurados. Pero a Semana Santa tamén é símbolo do estreito vínculo existente entre padriños e afillados, e por iso non podo deixar de mencionar o bolo, esa peza de pan de ovo exclusiva que recibías nesas datas de mans do teu padriño e da túa madriña. Como todo, o agasallo foi evolucionando e agora están máis de moda os vistosos ovos de Pascua. Por iso, como madriña que son desde fai máis de 2 anos, tócame con moito gusto continuar con esa tradición. Sen embargo, non debemos esquecer que a celebración do misterio da Pascua tamén é unha invitación á espiritualidade e á reflexión sobre os sucesos históricos acontecidos hai preto de 2000 anos, de que Xesús foi un Mesías que morreu na cruz para salvar a humanidade. Como ben sabedes, agora mesmo estamos nun momento disruptivo, complexo e convulso desde moitos puntos de vista, con guerras, loitas comerciais e tecnolóxicas, derivas totalitarias. O mundo, tal e como o coñecemos, está a mudar de maneira vertixinosa e parece que tamén de modo irreversible. Creo que estamos nun punto crítico onde os individuos cada vez nos aillamos máis da realidade que nos rodea, onde os tradicionais valores sociais e éticos están denostados fronte ao imperio do materialismo, a polarización e a deriva como sociedade. Por iso, neste contexto, cobran máis sentido se cabe e se deben poñer en valor os principios cristiáns e o sentimento de pertenza a unha comunidade. E aquí é onde reivindico o trascendental papel que desempeña a educación que recibimos da familia, como transmisora deses valores. No meu caso, de miña avoa, e principalmente de miña nai, que nos inculcou o respecto polos maiores, por manter as tradicións, a humildade e a educación no trato aos demais. En definitiva, que sexamos boas persoas. O cal quero agradecer públicamente, ademais de comprometerme a continuar con ese legado. Así que, sen máis, con este compromiso finalizo este pregón, non sen antes dar as grazas a todos os asistentes pola atención prestada.